Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos ca información nesta xornada de xoves día 25 deste mes de xuño. Despois de pasado San Xoán, hoxe imos a falarlles na radio e na televisión municipal de Cerceda de un taller de saúde que tivo lugar hoxe e vai a, o mellor dito, que ten lugar mañán e vai a ter lugar de novo o próximo luns. Saberemos como teñen que facer para anotarse e en que consiste. Tamén este sábado que ven, pasado mañán, son as festas en Xesteda na honra ao San Pedro. Esta tarde é a proba das sereas na presa de San Cosmade. Falaremos do xantar veciñal de As Encrobas e de obras. Hoxe nos pararemos a falar de obras importantes que se están executando estes días ou xa remataron no Concello de Cerceda, incluídas tamén campos de fútbol ou as placas solares que se están ubicando no parque acuático, que está previsto incluso que rematen ao longo do verán. Falaremos das axudas á escolarización, falaremos da recollida de lixo voluminoso, que será mañán venres, último venres de mes, e da listaxe provisional, ou mellor dito, da escola infantil, toda a listaxe admitida, teñen que formalizar a matrícula antes de que remate este mes, ou igual que nos cursiños de natación, hai que formalizar a plaza. Falaremos da ITV de Maquinaria Agrícola, do programa de Benestar en Balnearios e do Inserso, nun informativo que agora comeza. O Concello de Cerceda organiza 2 talleres de saúde para aprender a cuidarse mellor. O primeiro dos talleres terá lugar mañán venres, día 26 de xuño, a partir das 10 da mañán, no Viveiro de Empresas de Cerceda. Na sesión de mañán se vai aprender a tomar a tensión arterial, a medir os niveis de azúcar ou de identificar posibles síntomas de enfermedade. A formación vai a continuar o próximo luns, día 29, o luns que ven, cunha segunda xornada centrada en atención a persoas vulnerables, recoñecemento de sintomatoloxías, prevención de accidentes e cuidados básicos específicos. Estas 2 xornadas, a de mañán e a do luns, se celebran a partir das 10 da mañán no Viveiro de Empresas de Cerceda. As persoas interesadas poden inscribirse chamando 881 981 553 ou achegándose ao propio Viveiro de Empresas de Cerceda a partir das 10 da mañán. Mañán sábado, ou pasado mañán sábado, hai festas en Xesteda, festas na honra ao San Pedro. Este sábado 27, pasado mañán, na honra ao San Pedro, hai festa en Xesteda. A Comisión de Festas preparou o seguinte cartel: misa solemne a 1 da tarde, na honra ao San Pedro, e logo a actuación do grupo O Son do Aro, saír da misa. Na sesión vermú estará a cargo do trío Alborada e a partir das 11 da noite verbena a cargo do trío Alborada e o dúo de Luz. Así se saben, este sábado en Xesteda, festas na honra ao San Pedro. Tamén lle recordamos que hoxe xoves pola tarde, os que nos sigan no informativo do mediodía, que sepan que chegarán a tempo para enterarse, porque se vai a facer a proba das sereas na presa de San Cosmade. Será hoxe xoves, día 25, ao longo da tarde, especialmente o vai a ser sobre as 5 da tarde, cando se vai a realizar unha proba das sereas da presa de San Cosmade, para que no caso de producirse un incidente grave actuaría como elemento de aviso á poboación. Esta proba vai a servir para avaliar o seu correcto funcionamento e como para dar a coñecer tamén o seu son aos cidadáns. Mais alá destas sinais acústicas, máis alá deste simulacro, a actividade dos veciños hoxe non se verá afectada e poden continuar cas súas actividades habituais. O próximo domingo 5 do vindeiro mes de xullo, 5 de xullo, en Pontoxo, en Encrobas, a Comisión de Festas da Parroquia de Encrobas organiza un xantar veciñal. Xa se poden ir anotando os interesados. Haberá pulpo a fartar, churrasco, postre, café e chupito, e o precio é de adultos de 39 euros, nenos de ata 12 anos, 18 euros e gratis ata 6 anos. Hai de plazo para anotarse ata o día 30 de xuño. Ata o 30 deste mes de xuño teñen de plazo para anotarse con calquera dos membros da Comisión de Festas na Parroquia de Encrobas.
A pasada semana, na charla co alcalde, falamos con el do aumento significativo da inversión municipal en canto a obras se refire. Tamén falou, evidentemente, das 3 obras importantes que se van a executar e se están executando nos campos de fútbol do Roxo, do Outeiro e tamén no do Rodís. Tamén falou das placas solares, importantes estas inversións de magnitude económica que paga íntegramente Transición Xusta para o parque acuático, que espera incluso que xa entren a funcionar neste verán. De todo isto escoitamos o que nos decía o alcalde Juan Manuel Rodríguez. No tocante ás obras municipais, creo que nas últimas semanas tivemos 4 actas de recepción, que de feito tivestes a oportunidade de estar ali, que eu creo que son significativas, non? Demostran o nivel inversor que se impulsa dentro do Concello de Cerceda. Hai un dato que xa vos comentei, que é o feito de que no 2024 incrementouse o nivel de investimento un 82% con respecto ao 2023, que fora ano electoral. No 2025 incluso se duplicou. Iso amosouse así en sendas, como pode ser, por exemplo, de Xermar, en melloras nos edificios públicos, en melloras na accesibilidade, como van sendo no Adro, na Abelleira, Boedo, ou en Sobre da Fonte, e noutras moitas materias. Por exemplo, o 1 millón de euros que hai consignados en materia de saneamento neste mandato, con esa obra estrela, digámoslo así, da depuradora de Meirama. Lóxicamente, visitas de obras dese tipo seguirá habendo. Por un lado, estamos tamén avanzando en 3 instalacións de fútbol, vai a comezar en breve a modificación do céspede artificial do anexo do Roxo, que é unha obra trascendental porque é unha instalación que dá moitísimo servicio aos equipos do Concello. Por outra banda, vamos a proseguir co campo de fútbol do San Martiño, que é unha bella demanda e que vamos a poñer unhas instalacións á altura do que a Silva merece e do que merece o equipo e do que merece tamén o propio aprecio que temos polas instalacións municipais, e tamén avanzando con esa obra do campo de fútbol do Rodís, con este intento que estamos facendo de darlle unha mellora que se note para as próximas décadas, non? Que simplemente nos cinga a estar sobre todo pendientes do mantemento a partir de agora. Isto por falar dunha materia concreta que é algo que vai a dar noticias, sin dúbida, nas próximas semanas. E cando me falas da Transición Xusta, unha obra que está en execución neste momento, son as placas fotovoltaicas do parque acuático, que van naquela zona traseira que vai a dar sombra nese espazo verde que son 37.000 metros cuadrados no parque acuático. Parte deles vanse ocupar por esas placas que buscan, por unha banda, aforro enerxético e por outra tamén ese aquecemento da auga. É unha obra financiada ao 100%, por fondos do Instituto de Transición Xusta, do Ministerio de Transición Ecolóxica. É unha obra que ven a responder tamén a unha demanda bastante frecuente, non? Porque eu, ás veces, non moito, porque non teño tempo, máis trato de evitalas, porque xeran moitas veces un entretenimento banal, pero ás veces reviso, lóxicamente, as redes sociais con respecto a unha instalación que non nos equivoquemos, é algo que ofertamos e do que tamén dependemos económicamente a nivel das arcas públicas, e unha queixa frecuente é o feito de que a auga está moi fría. Polo tanto, o sentido da nosa obra, aparte de que foi algo asesorado por moitísimos técnicos que se teñen achegado a falar da instalación, está máis que xustificado. É unha obra que seguramente rematará a mediado verán, cara a finais de xullo, principios de agosto, e que ademais agardamos que se poida poñer en proba este mesmo ano, e vai ser unha mellora sustancial, e sobre todo tamén a nivel de aforro, que é unha parte moi trascendente. Continuamos co informativo para falarles das axudas á escolarización, porque estamos nos últimos días para solicitar as axudas municipais para libros de texto, material escolar ou vestuario básico. En calquera caso, é unha axuda que poden solicitar todos aqueles que estén cursando educación infantil, segundo ciclo, primaria, secundaria, bacharelato, ciclo formativo, grao básico ou grao medio. Subvenciónanse gastos derivados da compra de libros de texto, de material escolar ou de vestuario básico. No rexistro do Concello na planta baixa poden solicitalo, ou se queren máis información poden chamar o teléfono de Servicios Sociais, o 981 68 60 68. Luminoso. Por lo tanto, todas aquelas persoas que vayan a utilizar este servicio, que sepan que teñen que depositar ese lixo antes das 7 da mañán. Queda totalmente prohibido depositar residuos con máis antelación, é dicir, evidentemente xa estamos no último día. Para facer uso deste servicio deben de chamar previamente os teléfonos da empresa concesionaria, o 981 69 30 72 ou o 616 167 131.
En canto á escola infantil, os Pillabans, lembren que agora teñen ata o día 30 deste mes de xuño para formalizar a matrícula na escola infantil, todos aqueles os que se lle foi concedida a plaza. No caso de que non a fagan neste espacio de tempo ata o 30 deste mes de xuño, pois perderían a plaza. Teñen que facelo no rexistro na planta baixa do Concello ou poden facelo tamén a través da sede electrónica, pero se teñen calquera dúbida deben dirixirse aos servicios sociais. Están na terceira planta do Concello ou se queren chamar ao teléfono 981 68 60 68. Igualmente estamos en plazo para todos aqueles que teñan praza nos cursiños de natación. Unha vez otorgada esa plaza, tanto aqueles que renovaron plaza como os que queren nova plaza, agora ata o día 30 de xuño teñen que formalizar esa plaza no rexistro do Concello, na planta baixa da Casa do Concello ou tamén a través da sede electrónica. A ITV de Maquinaria Agrícola vai a estar a finais do mes que ven na Silva, no campo da Feira das Nenas da Silva, vai a estar do 27 ao 31 de xullo a Unidade Móvil de Supervisión e Control de Maquinaria Agrícola. Se alguén quere pedir cita previa, pode facelo chamando ao teléfono 981 92 80 80 ou a través da páxina web www.citv.com no apartado de cita previa. Tamén estamos nos últimos días para aqueles que queiran sumarse ao programa de benestar en balnearios que organiza a Xunta de Galicia. Mañán, o sábado que ven, día 27, é o último día para poder solicitalo. Lembren que se trata dos balnearios na Xunta de Galicia, estadías de 10 días en réximen de pensión completa. Se alguén quere pois solicitalo, lembren que pode facelo a través da sede electrónica da Xunta de Galicia e que o último día será este sábado 27 de xuño. Tamén está aberto o plazo para o inserso. Todas aquelas persoas que queiran sumarse ao programa do inserso agora están en plazo para facelo. Si queren formalizarse ou unirse ao inserso, están agora a tempo. Aquelas persoas que xa o fixeron en anteriores ocasións xa non terán que facelo, xa chegarán a casa a documentación, pero todos os que queiran sumarse ao programa do inserso, agora é o plazo. Abriu a semana pasada. E lembren que hai diferentes precios, diferentes lugares, por exemplo, estadías de 10 a 8 días en zonas de costa, en Cataluña, Andalucía, rexión de Murcia, Comunidade Valenciana, estadías tamén en Canarias ou en Baleares, ou escapadas, circuitos culturais, cidades, etc. Os precios dependen evidentemente de que se elixa e se mantén unha tarifa reducida de 50 euros por plaza para aquelas persoas con menos recursos. Recordar que agora teñen de plazo ata o 10 de xullo para poder solicitala. E así rematamos o informativo. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís, en a redacción e quen lles falou de Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.